Dende hai varias semanas, o Executivo rianxeiro está a desenvolver a primeira fase dun proxecto de pavimentación e recollida de pluviais nun dos viais interiores do núcleo de Brión. Unha actuación incluída no Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, que conta cun orzamento duns 120.000 euros. A obra consiste en ampliar o que é a rede de pluviais da zona, eliminar os pluviais, que estamos nunha zona onde había bastante pluvial pola escorrentía, e instalación de rejillas tamén para diminuir ese régimen de pluviais, e logo darlle unha terminación en formigón e pedra, formigón e adoquín. O proxecto prevé unha pavimentación en formigón e adoquín en pedra, un tratamento especial, xa que o Executivo ten intención de incluir este núcleo nunha posible ampliación da área de rehabilitación integral. Que esta é unha das aldeas que podría incluirse nunha posible ampliación da área de rehabilitación integral de Rianxo. Concurren a existencia dun parque de vivendas interesante, máis elementos patrimoniais, hai un pazo, hai cruceiros, hai elementos que teñen o seu interese, unha pequena capela. Bueno, estamos diante dunha aldea que precisa un tratamento especial de algún xeito, non? Por iso optouse por esta primeira fase de un pavimento con formigón, que lle vai dar esa impulsa, de alguna maneira, ese tema patrimonial que facíamos referencia, non? As obras nesta primeira fase contan cun prazo de execución de 3 meses.